Au! Para o Concello de Chantada conquerimos algunhas cousas como poden ser unha obra que só se viu facer pero que agora está tapada, que é o suministro eléctrico polígono de Chantada, que estaba escaso de eso, e que con esa línea que se meteu desde Vilela hasta o polígono vamos a poder ampliálo 2 ou 3 veces. E fixemos cantidade de aglomerados en Quente por primeira vez desde fai 2 anos para que as nosas aldeas e os nosos povos estén nunha situación decente. Aumentar un pouco os paseos, e un dos paseos que temos moitas ganas de facelo é baixando o río Asma pola zona de Tarrío Asma. E apoiar dunha maneira definitiva o grupo Otusa para que desarrolle dunha vez por todas a zona que chamamos de aquí como Castro Pousada, unha finca que comprou aquí de miles de metros cadrados, para que faga o desarrollo que ten previsto. Queremos seguir traballando polo noso povo porque temos ganas e porque sí, porque sí. Temos ganas e porque sí.